Mañá comeza a folga do servizo de limpeza no Hospital da Barbanza pola falta de resposta da Consellería ás súas peticións. As profesionais levan tempo demandando a equiparación laboral co persoal doutros centros de referencia. As traballadoras do servizo de limpeza do Hospital do Barbanza inician mañá 21 de xaneiro a folga indefinida para reclamar a equiparación das súas condicións laborais coas do persoal doutros centros que forman parte do Servizo Galego de Saúde. As profesionais chegaron a este punto logo de que a Consellería de Sanidade non atendera a solicitude enviada en maio para avanzar nesta comparación salarial e social que xa teñen recoñecida o persoal de limpeza de outros profesionais. Non recibimos ningunha resposta do Sergas, nin da Dirección Xeral, nin de ningún cargo político, nin nada, non? Entón, tal como estaba previsto, a folga vai a declarar indefinida a partir do día 21, é completa. Faremos concentracións, faremos un reparto de información para os usuarios e usuarias para explicarles o que está acontecendo, tanto aquí como no Hospital de Cee como no de Salnés, non? Que son os tres que quedan por esa equiparación salarial. Nos sorprende moito de que a Xunta non nos reciba, porque xa non fomos nós, os sindicatos como tais, que lle pedimos a xuntanza, senón que foron cento e pico de traballadores coa súa asignatura que así o solicitaron no mes de maio, non? E nos parece un pouco de desprecio, de casi insulto. Que non teñan en conta esta cuestión que García define de xusta. Non é comprensible que se siga cobrando menos diñeiro que en un hospital de referencia, como pode ser o de Santiago aquí, facendo o mesmo traballo, non? Entón, a folga declarase indefinida a partir do 21, estaremos en concentración diante da porta o día 21, o día 22 iremos ao personal dos tres hospitais a Santiago, adiante da dirección do Sergas, para manifestar a nosa postura e intentar obligar que se nos reciba e intentar chegar a algún tipo de acordo. Haberá servizos mínimos, sobre todo ao tratarse dun traballo fundamental para o funcionamento do hospital. Servizos mínimos nun hospital, neste caso de limpeza, independentemente de que se poda facer o mínimo con menos personal, eles van intentar, efectivamente, declarar uns servizos mínimos que van a ser casi normais, non? Faremos outras medidas de forza, medidas de presión, de excitación social, para que, efectivamente, se nos atenda, non? En función de como se desenvolvan as conversas, se finalmente se producen, estudarase a opción de levantar a convocatoria desta folga indefinida que comeza mañá mércores. García apunta que no caso de que se dea esta negociación deberán estar presentes todas as partes, tamén as empresas adxudicatarias do servizo. As empresas que actualmente teñen en vigor efectivamente a concesión. Nós o que pretendemos é adiantarnos no sentido de que cando remate unha licitación non agardar a que veña a seguinte, sino ter preparado efectivamente que a seguinte licitación veña conforme aos criterios económicos que nós demandamos. Co cal, evidentemente, aí efectivamente se pode chegar a un acordo de que se empezará este ano con unha serie de cuestións, o ano que ven con outras, etcétera, etcétera, non? Pero queremos que se nos diga algo, porque non se nos dixo nada, entendes? Entonces, se a próxima licitación, imaginemos do Hospital de Barbanza, sale reconocendo ese incremento orzamentario que leva implícito a subida salarial xunto con permisos, licencias, etcétera, para equiparación co personal do Sergas e do clínico e do complexo hospitalario de Santiago, non hai problema ningún. O problema está solucionado desde un principio. Aínda que a Xunta debería de recoller no orzamento este incremento salarial no caso de que chegue a producirse. Por lo tanto, a responsabilidade inicial a ten a Xunta. Logo, evidentemente, que as empresas negociarase o transcurso, efectivamente, do debir da licitación, como se aplica. Se vai ser no primeiro ano, no segundo, se vai ser todo de golpe. Bueno, eso é cuestión de discutilo. Vale, pero por algo hai que empezar. A concesión que está en vigor está a piques de rematar e teñen constancia de forma oficiosa de que se está xa a redactar unha nova licitación, sen afondar antes nas demandas do persoal do servizo de limpeza.